Esta pandemia pone de relevancia como sector, está fragmentado, e a representación que hay na Xunta de Galicia por parte do sector non é plural nin é suficiente. Entón, unha serie de asociacións entendimos que este era o camiño viable, legal e posible. Empezamos esta andadura hai unos meses e hoxe un paso máis. A verdade é que outra federación que hai galega eu non a coñezo. Nin sei como se chama, ni donde radica, ni no que fai. Mira, eu teño no meu caixón dos calcetins, teño unos calcetins brancos con corazóns vermellos que non me poño nunca. E non existen, porque nadie os ve. Non as saco a rúa, entón non existen. Isto é o mesmo que pasa con esa federación. Non existe. Onde está? Que traballo fai? Que na representa? Unha cousa é que exista por motivos administrativos, legais ou de interese, pero non é real. E nos sí, nos estamos aquí. Somos persoas de carne e oso e estamos representando a moitos concellos de Galicia. Nos nin estamos nunha liña política, nin estamos nunha liña de acción en contra de, non. Nos somos todo mans tendidas, porque é necesario. A comunicación non é boa, vale? É importante para o sector porque sentímonos un pouco abandonados, sentímonos afastados. Isto ten que terminar porque a supervivencia de moita xente, de moitas familias, depende desa comunicación. Un exemplo, ocio nocturno. Entendemos que a representación que existe é de un tipo de ocio nocturno máis grande, de salas grandes. Pero que pasa con todos esos pequenos pubs que salpican toda a xeografía de Galicia, que tamén están baixo unha licencia legal, constituída legalmente, un traballo honesto, e que todas estas medidas que saen non son rendibles para esos pequenos negocios, non son adaptables ao problema de aforos, etc. Que facemos con eso? Bueno, pues aí nos vimos a cubrir ese oco, vale, esa axuda. Nos pensamos que hai un tipo de hostelería que é a maioritaria, que é a que non está representada, pero que son negocios que pagan os seus impostos e que manteñen moitísimos postos de traballo e que hai que estar con eles tamén.